O Salón de Plenos acollía esta mañá o acto de entrega das pinturas. En total serán 10 cadros de temática variada que o artista Manuel Ayaso realizou ese proceso para o Concello e que estarán expostos na Casa de Cultura de Aguiño, a súa localidade natal, e cuxas instalacións levan ademais o seu nome. Esta obra foi feita no mes de setiembre a principios, levaronme unha semana e media ou dúas a facelas, e estou aquí para presentalas ao Ayuntamiento de Ribeira. Espero que lle guste a xente de Aguiño cando a reciban e que as disfruten os anos que veñen por diante. No acto tomaron parte tamén representantes dos distintos grupos políticos que conforman a Corporación Municipal, que coa súa presenza no acto quixeron agradecer tamén a achega de Ayaso. O artista aproveitou o acto para anunciar a súa intención de facerlle entrega tamén ao Concello dunhas 3.000 obras máis dos seus fondos, incluindo creacións doutros artistas internacionais. Pensamos facer a Fundación Manuel Ayaso, pero quero que, como as 2.000 ou 3.000 obras que teño, van a quedar para o Ayuntamiento de Ribeira. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu a doazón realizada polo artista, anunciando tamén a intención do Concello de buscar unha sede permanente para a súa obra, para a que xa se barallan dúas opcións. Estamos traballando en dúas líneas, unha no momento que se poda formalizar o tema de a biblioteca, a firma da compra de aquel lugar, que unha das salas que poderá ser multiuso sea precisamente a sala Manuel Ayaso para poder albergala, e outra, por si isto non fora posible ou non fora do agrado de todos os grupos, o poder, e así estamos negociando na zona da Plaza de Teruel, dun inmueble que podía ser rehabilitado precisamente para que podera acoller todas as obras. Eu espero que entre todos os grupos escollamos a mellor opción, pero creo sinceramente que a mellor forma de rendir un homenaxe a un artista é que a súa obra perdure, e para que perdure non ten que estar nun caixón, senón que ten que estar exposta permanentemente.